Hai 30 anos, o lince ibérico estaba a piques de se extinguir. Tras un investimento de 70 millóns de euros, 2,5 por ano, e boa planificación, agora hai máis de 1700 exemplares en toda a península. Que ten que facer un falante de mirandés para que o consideren a décima parte dun lince? Pregunta o catedrático da Universidade de Vigo, Xosé Enrique Costas. Como un dos maiores expertos sobre a situación da lingua mirandesa, Costas calcula que 250.000 euros anuais abondarían para facer un programa de cheque con campañas en comercios, anuncios, cursos e que a lingua saia das casas e atinxa o eido público. Estímase que unhas 4.500 persoas entenden e falan a lingua da terra de Miranda na fronteira nordeste portuguesa, mais só unhas 3.500 a empregan diariamente, fronte aos 15.000 que o facían a mediados do século XX. As alarmas sobre a extinción desta lingua da familia asturleonesa son tan habituais como as alusións á riqueza cultural que supón. Mais as nosas prospección estatísticas din que a este ritmo, no ano 2040 non haberá falantes, comenta Costa. O maior risco débese a que estes diminuíron case un 50% entre a poboación en idade reproductora e os menores de idade, segundo Costas expón nun estudo. Haberá xente que o saiba falar, mais ninguén amará nin rifará en mirandés. Sen un compromiso e unha planificación como o programa do linzo ou do oso, só seguirán a darlle morfina para que teña unha morte tranquila. Isto é o que escribía Brais Suárez para La Voz de Galicia o 17 de marzo de 2024, baixo o título Llengua mirandesa, un tesouro portugués en perigo. Hola, hola, eu son Germán Estévez, o xermano á portuguesa, e aquí estades nun especial máis do Galiportus, hoxe co sobrenome de O Marco, esta sección que nos gusta tanto en a que nos dedicamos a analizar eses lindes, esas fronteiras, esas curiosidades, sempre do outro lado, do lado de alá. E hoxe falamos do mirandés, da lingua asturleonesa falada no extremo nordeste portugués, e falamos con quen máis sabe desta cuestión. Facémolo xa con Quique Costas, escritor, traductor, lingüista, profesor da Universidade de Vigo, doutor en Filoloxía Galega e especialista en linguas minoritarias, co que xa falamos, recordade, no noso especial sobre a fala. Hoxe aténdenos por teléfono tamén desde Vigo. Moi boas, Quique. Que tal? Bos días. Un placer saudarte. Contanos un pouquiño, catro pinceladas, a raíz un pouco desta intro que facíamos. Como é o momento actual do mirandés, ti que levas indo xa uns cantos anos por alá? Pois, por un lado é decisivo, perigosísimo, por outro lado podemos dicir tamén que é un pouquiño esperanzador. Un pouquiño esperanzador porque hai resistencia a unha morte tranquila. Aquí hai xente que non quere morrer, evidentemente, e espatuxa. Entón hai unhas espatuxes por aí moi moi interesantes, pero o certo é que Portugal non está facendo absolutamente nada e está simplemente deixando que o problema desapareza por sí só. Uh -huh. Para os que nos estean escoitando e non estean moi afeitos a este tipo de temáticas ou, bueno, moitas das cousas que nos veñen de Portugal pois lle sone un pouquiño a cuestión lonxana, Portugal recoñece o mirandés oficialmente, penso que desde o 99, Sí, hai 25 anos. Quique, sí, que se ten feito desde aquela, desde aquel recoñecemento de oficialidade? Pois prácticamente nada. A ver, eu date conta que é un recoñecemento oficial, non é unha oficialidade recoñecida. É distinto, o sustantivo e o adxetivo, depende como se poñan, as palabras nunca son inocentes. A ver, é un recoñecemento. Recoñécese que existe o mirandés, recoñécese que o mirandés forma parte do acervo cultural portugués, e máis nada, é que se pode estudar na escola, e que se pode usar na administración sempre ao lado da versión portuguesa. Entón, iso é o que se recoñeceu. A partir de aí empezouse a meter na escola, pero con moitísimas dificultades, e aínda no día de hoxe, 25 anos despois, as dificultades son máximas. Pois, por exemplo, non hai especialistas formados en mirandés, non hai digamos, non hai curso, non hai unha gramática, non hai dicionarios, hai pequenos glosarios, hai libros de texto tampouco hai. Entón, como se estudan? Pois, bueno, con materiais que fan como poden boamente os profesores. E quen son os profesores? Pois son profesores de outras materias que saben mirandés e que se ofrecen a dar mirandés. Entón, imagina, eu son profesor de historia, non? Sei mirandés, porque eu falo mirandés. Pois entón, en vez de dar 40 horas, 30 horas a semana de historia, dou 15 de historia, 15 de mirandés. Entón, libéranme de dar un pouco, de dar esa a materia para que eu aprobei, porque non hai oposicións para o profesor de mirandés, por exemplo, tampouco. Non se creou nada, ningunha infraestructura, non se creou un servicio de normalización, non se creou nada. O que existe é unha asociación que funciona moi ben, a Asociación de Lingua e Cultura Mirandesa, que traballa moi ben, organizan cursos para adultos online, agora prepararon unha unidade didáctica, fan traduccións, ofrécense a facer traduccións nos xulgados e na administración, pero claro, como non son digamos, traductores xurados, pois Portugal non ten ganas, non, ou non ten ganas ou vontades, ou, non, ou ten problemas para poñelos a esa xente que se ofrece para poñelo de traductor, non? Entón, pois, polo momento non se fixo nada máis que unha introducción na escola que sí que tivo a súa importancia, porque estamos vendo que nas enquisas que facemos os rapaces que foron a cursos de mirandés tiñan unha actitude moito máis positiva que os que non foron a cursos de mirandés, moitísimo máis positiva, moitísimo máis favorable a que o mirandés estea presente en todos os documentos oficiais, que se poida utilizar no médico, que se poida utilizar nos tribunais, que exista no comercio, etcétera. Sempre a xente que vai a cursos de mirandés pode non ter un, aínda, porque con unha hora a semana malamente, pode non ter unha competencia oral moi boa, pero sí que ten unha, digamos, unha apertura de mentes moi grande, iso sí. Uh -huh. Falaremos con xente da Asociación de Lingua e Cultura Mirandesa neste programa. Como se chega ao século XX e ao XXI? Quique, un pouquiño a visión histórica, como se asenta o mirandés nestas terras do nordeste portugués? No, o mirandés fálase aí desde sempre. É máis, o mirandés tivo un territorio moito maior. Si entendemos por mirandés, o leonés falado en Portugal. Cando nace o reino de Portugal xa había unha parte que falaba leonés, que esta parte de aquí entre o río Sabor e o río Douro. O río Sabor é un río que corre de norte a sur e vai desembocar no Douro, aí en terras de Braganza. Entre o Sabor e o Douro, todo iso debeu ser de lingua mirandesa ou de lingua asturleonesa, polo menos, porque a toponimia canta, a toponimia delata exactamente que hai formas que son imposibles en galego portugués ou en portugués e que si son posibles en asturleonés, non? Entón, esa zona debeu ser, aparte que era léxico así solto, agora, lingua como tal, chéganos ao século XX, no concello de Miranda do Douro e en varias parroquias, en tres parroquias do concello veciño de Vimioso. Entón aí, bueno, queda tamén máis núcleos de portugués no norte, en Braganza, en Río Onor, en Teilao, en Petisqueira, etc. Pero hoxe podemos decir que están prácticamente barridos. Uh -huh. Entón, como tal, chéganos aos anos 50, por decirlo, do século pasado, chega que máis da metade da poboación desta zona, que é unha zona deprimida, atrasada, etcétera, máis da mitad da poboación desta zona fala mirandés habitualmente. Uh -huh. Viviuse nesta zona para a na comparativa sempre tan diferente, non, co Estado español, mais polos teus estudios que agora comentamos algunha cousiña, sábese de situacións diglósicas parecidas ás vividas na parte galega? Totalmente, é dicir, hubo represalias nas escolas, hubo burlas, ao mellor non castigos físicos, pero digamos que a represión psicolóxica. Con que experimente un só alumno, os outros xa aprenden na cabeza del de o que non deben facer, intentar falar mirandés na escola, non? Entón, no momento en que che din que falar mirandés é de pallantricos, pallantricos equivalería ao noso pailáns, sí. Non? Ao noso pailán, é de pailáns, a xente o que quere é que os fillos medren socialmente, que lles vaya ben na vida, que deixen de ser, que non sexan considerados uns burros, e que entón que, bueno, pois que lles vaya moi ben na escola. Iso pasa por abandonar o mirandés. De feito, temos aquí unha estatística gravísima que no, fíxate, nos usos cos irmáns, os maiores de 60 anos, o 60% falaban en mirandés cos irmáns, maiores de 60 anos. Agora, en menores de 40 anos, menores de 40 anos, falan cos irmáns en mirandés o 9%. É dicir, cae un 50% en 20 anos. Uh -huh. Esos son a xente que naceu entre 1960 e 1980. A xente que hoxe ten entre 40 e 60 anos. Esa xente foi a que sufriu a maior carga da represión. Non? E entón, pois, bueno, aparte, no momento, date conta que estamos en Portugal coa dictadura de Oliveira Salazar, non? Ou estamos saindo dela, e date conta que entran as radios e as televisións en todas as casas, date conta que a escolarización é obrigatoria para todos os nenos e nenas, entón todo iso é unha lousa que cae sobre o mirandés e que o esmaga completamente. Uh -huh. Falas un pouquiño aí por faixas de idade, falas desa faixa dos 60, dos 80, e comentabas tamén con relación á xente nova que se transmiten actitudes positivas sí. cara ao mirandés. As respostas máis positivas sempre, as actitudes máis positivas son sempre a dos nacidos, a dos menores de 40 anos, fíxate, o 85, entre 85 e 90% dos nacidos dos menores de 40 anos queren que haxa documentos en mirandés na administración, non só na Cámara, senón tamén nos xulgados, en todo tipo de administracións, na facenda, tal, que haxa sempre os documentos en mirandés, que poida ser, tamén poidan ter documentos en mirandés e que poidan ser atendidos en mirandés. E esta é a faixa de idade que menos fala. Uh -huh. Pero eles queren, teñen unha actitude positiva. Pola contra, os menores de entre os maiores, os máis falantes, digamos, só queren ter documentos en mirandés o 22%. É dicir, a xente nova fala menos, pero ten unha actitude moi positiva e dáse conta de que hai unha perda grande. Experimentan neles nas súas casas, cos seus irmáns e coa súa familia, experimentan a perda do mirandés e non queren ser a xeración culpable da desaparición do mirandés. Entón, están mandando sinais. Queremos, o 90% di, queremos que haxa documentación en mirandés, queremos que haxa unha misa diaria en mirandés, queremos que haxa a posibilidade de ter programas de radio en mirandés, queremos que haxa documentación toda... Están mandando sinais, están che dicindo o 90% da xente quere iso. Claro, que pasa? Que logo a administración non atende eses requerimentos. Uh -huh. Falas de entre o 10 e o 15% de persoas que teñen actitudes moi negativas, case sempre xentes vindas de outros lugares de Portugal, función administrativa, sí, funcionarial... Sí, exactamente. O perfil, digamos, o retrato robot, se podemos decirlo así, sería muller de arredor de 40 anos, de fora de Miranda, de outras partes de Portugal, e que está alí non querendo estar alí. Pois imagina, unha enfermeira, unha profesora, sí, unha profesora, unha funcionaria, que lle gustaría estar en Braga ou en Vilarreal ou en Coimbra ou noutros sitios, pero que o destino tocoulle aí, non? E que están aí a disgusto, e aínda por riba de estar no cu do mundo, aínda por riba veñen a tocarlle os fuciños cunha lingua rara, non? <laughs> Entón son moi, moi, moi refractarios, moi negativos contra o mirandés, non queren que lles falan en mirandés, non queren nada en mirandés, siguen con esa mentalidade de que é un estorbo, que é un atraso, que o mundo funciona en inglés, que es lo moderno, esas cousas todas, vamos, que é dicir, non é algo que nos soe raro a nós. Uh -huh. Cando falamos de conversas cruzadas, Quique, vese que hai posibilidade, como no caso galego, de que un fale en mirandés e outro responda en portugués e viceversa, ou hai un cambio casi 99% calo portugués? Si entre xente coñecida, por exemplo, pois un rapaz que fala sempre en portugués e un señor que ten unha tenda de comestibles que fala en mirandés habitualmente con todo o mundo. É posible a conversa, o señor falando en mirandés e o rapaz respondendo en portugués e viceversa. Pero si son descoñecidos, si non se coñecen, o normal é que se pase, que o falante de mirandés ceda sempre, que se pase ao portugués, porque non hai que esquecer que a maioría dos falantes de mirandés, aínda que non se encontren moitos cómodos falando en portugués, saben falar portugués e poden falar portugués. Uh -huh. O que estamos comentando, moitas destas cuestións pertencen ao libro que sacastes na Universidade de Vigo, un libro único, porque se non erro, é o único libro a nivel académico, a nivel universitario, sobre bueno, que se titula Presente y futuro de la lengua mirandesa, estudio dels usos, actitudes e competencias lingüísticas. Un libro no que estivestes traballando, Quique, desde hai unha temporada, non? Sí, foi pois, cando nos pecharon pola pandemia, ese día acabamos de facer as enquisas de Miranda. Despois, claro, durante a pandemia non pudemos ter acceso á documentación toda nosa, pero despois foi cando traballamos, traballamos sobre máis de 25.000 respostas, bueno, pois fixemos despois os cruzamentos para todos o estudo sobre lingua e idade, lingua co usos cos pais e coa nai, cos irmáns, usos da lingua, digamos, usos extraoficiais, actitudes positivas, negativas, cruzar todo iso, quen ten mellor actitude, si os máis falantes, os menos falantes, os máis escolarizados, os menos escolarizados, homes, mulleres, nacidos en tal zona ou en tal outra, en fin, claro, entón pois observamos pois, por exemplo, algunhas tendencias, pois que as parroquias do norte, as freguesías do norte teñen un índice de fala moito máis alto, andan sobre o 70% de falantes, mentres que as parroquias do sur, quizáis porque recibiron máis xente de fora, teñen menos falantes. Pois que a actitude nos homes é moito máis positiva que nas mulleres. A actitude, digamos, a represión lingüística sempre é dobre sobre a muller. Non só é sobre, digamos, non só ten o estigma de ser muller, sino que aínda por riba non pode ter o estigma de ser muller e falante dunha lingua minorizada. Sempre o estigma, eso tamén pasa aquí, eh? Uh -huh. É dicir, digamos que son os universais da represión lingüística e da minorización lingüística están aí, que pasa que están moito máis concentrados nun territorio moito máis pequeno e con unha poboación moito máis pequena. Uh -huh. E sinalades no estudio, Quique, que o 80% da poboación, iso sí, identifícase coa lingua e non quere que desapareza. Sí, exactamente. Uh -huh. Exactamente. Pero, bueno, iso pasa tamén noutras zonas de minorización. Despois o problema é, bueno, que estarías ti disposto a facer para que non desaparecese? Ti que sabes falar, estarías disposto a falala? En que condicións? Cando? Como? É dicir, despois xa entra un pouco, digamos, o compromiso individual. Sí, a Pero ese aposta. compromiso individual tamén se pode estimular desde as administracións. E non se fai. Uh -huh. Ahora mesmo, vamos, vouche dar a primicia. Dime, dime. O Ministerio de Negocios Estranxeiros, que é o de Asuntos Exteriores portugués, o Ministerio de Cultura e o Ministerio de Ensino crearon un grupo de traballo para a promoción da lingua mirandesa. Posiblemente de aí saia unha lei, unha nova lei do mirandés, axeitada á Carta Europea das Linguas. Ben, pois aí están directores xerais, delegados ministeriais, alcaldes, non sei que, e chamáronnos a nós como expertos para asesorar esa comisión. Entón, bueno, vamos, o que lle vamos dar é materiais para ir ao máximo. A recortar xa terán tempo, pero polo menos é dicirlle, mire, hai que ir aquí, hai que ir a inmersión en Mirandés. Inmersión en Mirandés. Como ves este tipo de movementos, Quique? Velo como postureo, burocracia? No, iso simplemente porque hai un partido <clears throat> que se chama Libre, que tiña un diputado e agora sacou tres máis, Sí. ten catro diputados, é unha escisión do bloco de esquerdas. Este Partido Libre chegou a intervir en Mirandés na Asamblea da República, no Parlamento portugués, chegou a pedir con compromiso oficial do Estado que se crease un instituto de estudos mirandeses para, bueno, pues, para formar xente en mirandés, tanto en normalización como en normativización, etcétera. E sacoulle varios compromisos ao goberno, ao anterior goberno, e agora está aí sacando a este. Entón é simplemente con que haxa un Pepito Grilo aí, digamos, roendo na orella do Estado, dicíndolle, mira que ides a ser os responsables da desaparición deste tesouro. Entón, bueno, digamos que é crearlle mala conciencia ao Estado, polo menos unha, digamos, molestia, non? Incomodidade, é dicir, ui, cuidado, que aquí está pasando algo. Entón, con que teñas sempre un representante político que mova un pouquiño a cousa no Parlamento, eu creo que é unha fortuna. É unha fortuna. Sabémolo nós, os galegos, que temos un representante en Madrid e fai máis que o resto. Pois iso, é unha cousa parecida. En esta cuestión do rúe, tamén tes tú e o teu equipo moito que dicir. Estuvestes o ano pasado na Asamblea da República nun comité de reforma da Constitución para sí, un pouco tamén comentar o caso do Mirandés. Contanos un pouco esa experiencia, o que é un galego alí na Asamblea da República falando do Mirandés. <laughs> Pois a mí foi unha cousa así moi sorprendente, pero bueno, conseguiu o diputado Rui Tavares, o diputado do Libre, que me invitou a comisión esta da Comisión de Reforma da Constitución, e alí había representantes de todos os partidos, desde o partido da ultradereita, o Chega, ata os partidos de esquerda, o Partido Comunista, o Bloco de Esquerdas, Libre, Partido Socialista, etcétera. O Partido Socialdemócrata, o Partido Liberal, non sei que, bueno, a ver, todos moi ben, hasta o Chega, non? O Chega decía, defender o Mirandés, defender a cristiandade, defender Portugal e tal cual, o que queiras. <laughs> Pero estaban de acordo, joder, estaban de acordo que era un patrimonio que non se podía perder. Sí. E de que había que metelo na Constitución de algunha maneira. Non? Polo menos recoñecelo na Constitución. Sí. Nesta que queren sacar agora con motivo do 25 de abril, do 50 aniversario do 25 de abril. Uh -huh. O único partido que estivo en desacordo foi o Partido Socialista. Foi a miña sorpresa e decepción enorme que o Partido Socialista empezou a falar de imposición do mirandés. Sí. É dicir, de repente, é dicir, o Partido Socialista, que fora o partido que no seu momento un diputado socialista, Xulio Meiriños, conseguiu que se fixese a lei, aquela lei do Mirandés no ano 99, non, o Partido Socialista, que o presidente da Cámara foi socialista ata hai pouco, tamén puxo cartéis en trilingüe, en bilingüe, non? O sea, mirandés portugués, sempre primeiro o mirandés, ou puxo cartéis en trilingüe mirandés portugués inglés, é dicir, que vías algúns detalliños, non? O sea, hostia, o Partido Socialista está facendo cousas e tal. De repente, a representante socialista alí naquela comisión dixo que non podía ser porque, claro, un médico ou un profesor que van a Miranda non se lle pode impoñer o mirandés, non teñen por que saber mirandés. Eu, por máis que lle explicaba, mira, que non se trata de que aprendan a mirandés e teñan que se, simplemente con que entendan mirandés para que a persoa, digamos, de alí non teña que cambiar de lingua para falar co médico ou co xuizo, con quen sexa. No, que non teñen por qué, o sea, non teñen por qué aprender a entender o mirandés. máis ou menos. Parece que me quere soar a cuestión. Sí, entón, no, pero vamos a ver, que o mirandés sexa un mérito, o sea, non un requisito, pero un mérito que digamos puntuable nas oposicións, tampouco. Non? É dicir, que, entón puxéronse de non, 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 cando todos os partidos, partidos da esquerda, o Bloco de Esquerdas, Partido Comunista, tal, tal, todos dicindo que sí, que maravilla, que Portugal é un país plurilingüe, que ben, joder, que temos esta riqueza. E o PSOE púxose non. Despois, cando acabou a reunión, que foi longa, foron 2 horas e pico e tal, bueno, e sin o Partido Socialista non hai posibilidade de meter iso na reforma constitucional, porque igual pasa como aquí, si o PSOE ou o PP están en desacordo, por máis que os outros partidos queiran facer algo, non se pode, non vai, non hai a maioría esta que ten que haber de 2/3 para que haxa reforma ningunha, non? Uh -huh. Entón non era non houbo posibilidade de meter isto na reforma constitucional e eu cando acabou o asunto fun falar ca rapaza, bueno, a rapaza, a señora diputada do Partido Socialista, e dixen, pero, vamos a neniña, pero ti non te das conta que isto tal, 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 explicando aí alí as cousas, é que estades matando esta lingua e tal. A tipa veu dicindo máis ou menos que ela simplemente transmitía a opinión do partido, que non era a súa opinión. É igual, non? É o mesmo, a fin de contas é o mesmo. Sí, non? Sí. E bueno, foi así. Tremendo. Para mí foi unha experiencia, pois, vamos, a nivel persoal, pois, moi, vamos, nunca pensaría eu en que me pudera estar falando nun sitio tan importante. Sobre todo En galego, en Lisboa en galego, en Madrid non? Sí, exactamente. Sin problema ningún. Rui Tavares falou en mirandés falou na Asamblea da República, no plenario falou en mirandés e non lle quitaron o micrófono. Non? Sí. E non lle apagaron o micrófono, é dicir, o mirandés non é oficial en ningures, pero simplemente foi unha cuestión de respeto. Que, joder, a ver, ir a Miranda, calquera, un falante de galego, de portugués, ou mesmo de español, e dicir que non se entende o mirandés é simplemente non querer entender, non é outra cousa. Xustamente, É non querer entender. Sí, xustamente nisto que comentas de España, e xa vou acabando, que sei que o teu tempo é limitado tamén, como é a relación de Miranda co lado zamorano? Como son esas conversas? Como é esa interacción co lado de Zamora? A ver, por parte do lado asturleonés, por decirlo en sentido amplo, pois, se ti entras na Casa da Lingua Mirandesa, está chea de libros que lle manda a Academia Asturiana. A Academia Asturiana manda allí centos de libros alí, centos de libros. A Academia Asturiana fixo académicos correspondentes a un ou dous mirandeses e eles, claro, están con iso, o asturleonés di que é unha lingua internacional, porque se falan dous estados. <laughs> Entón, para eles hinchan peito con iso, non sabes? Hinchan peito e tal, e tumba, e teñen os mirandeses moi mimados, pero que pasa? Que ti pos o mirandés ao lado do asturiano, pos o escrito mirandés ao lado do escrito asturiano, e son dúas linguas románicas completamente diferentes, inda sendo a mesma lingua histórica. Pois por qué? Pois porque o mirandés é asturleonés occidental, a variante occidental, falada no sur, e a normativa do asturiano é o asturleonés central falado no norte. Entón hai unhas diferenzas importantes, e esas diferenzas están reflectidas nas normativas. E hai dúas, sendo a mesma lingua, pois teñen dúas normativas diferentes e aparte pois bastante diferentes, bastante afastadas. Non hai intentos de achegamento por parte dos o mirandés, digamos, teñen un sentimento portugués moi acentuado, e non, digamos que sí, que se sinten moi afagados e moi louvados polos asturianos, pois está moi ben, pero que eles van á súa bola, así de claro, van ao seu asunto. Que falamos tamén moi interesante todo o que comentamos naquel episodio sobre a fala, que paralelismos ves entre o mirandés e a fala do Xálima, Quique? Pois moi poucos, moi poucos. En realidade, bueno, porque son dúas variedades que non son oficiais, que están en risco de desaparición, pero que pasa é que, bueno, a fala do Xálima está vivísima, na xente nova, incluso na xente nova, e a fala o mirandés pois está na xente nova está laminado prácticamente. E logo, pois bueno, que así como o mirandés ten apoio institucional e ten moitas cousas vamos, moitas cousas en cartéis en bilingüe, en trilingüe por aí, teno porque ten unha normativa que funciona, e entón ten moitos libros, saca moitos libros, traducen o Astérix, traducen moitos contos, traducen os Lusíadas ao mirandés, traducen de todo ao mirandés, teñen unha capacidade traductora impresionante. E traducen, e logo teñen moita música cantada en mirandés, escrita en mirandés, e non sei que, non sei canto. Mentres que o Val de Ovellas, como non ten ningunha normativa e non saben como escribir, está paralizado. Está paralizado, é dicir, o mirandés meteuse na escola, bueno, con menor fortuna, digamos, porque non. Non é unha hora semanal e pouco máis, pero bueno, pois fan calendarios, e fan postais de Nadal, e fan actividades teatrais, e fan pequenas curtametraxes, todo en mirandés sin problema. No Val do Ellas, pois non hai norma, entón a xente pois sigue falando, evidentemente, pero as manifestacións escritas son mínimas. Levas indo a Miranda tanto como a Ellas, Quique? No, no, O teu amor polo mirandés é máis recente? <laughs> O meu amor polo mirandés, a ver, é de hai 20 anos, pero que pasa? Que traballar e interesarme polo mirandés foi desde hai 6 ou 7 anos. A raíz de que encontrei con xente da Asociación de Lingua e Cultura nun congreso en Aveiro, e falamos da posibilidade de facermos esas enquisas sociolingüísticas que fixemos, ese estudo sociolingüístico. Pero vamos, o meu corazonciño está nas Ellas, eh. Con todo o que quero. Ahora, de feito, imos ir o día 4 de maio, imos alá porque fan fillo predilecto, a título póstumo, de San Martiño de Trevello a Domingo Frades, que era o académico correspondente da Academia Galega para esa zona. Uh -huh. Entón, sí, alá estaremos. Comentábamos o fantástico momento, vai ser seguro. Comentábamos, digo, outro día, concertando un pouco a nosa cita, dicías que o momento actual do mirandés é unha especie de o que che comenta, non? A xente da Asociación da Lingua e Cultura Mirandesa, que está ardendo a biblioteca, sí, e hai que salvar os libros. É unha frase que me gustou especialmente e que relata un pouco como é a realidade desta lingua minorizada. Sí, a min encántame a frase esta. Eu escoitei por primeira vez a Alfredo Cameirán, ao presidente da Asociación de Lingua Mirandesa. A fixen a miña xa inmediatamente. É fantástico. Como ves ese futuro? Es optimista, Quique, como che nos gusta preguntar? A ver, eu vexo que hai aquí unha dúcia ou dúas dúcias de persoas moi activas, moi activas. E a nada que Portugal recoñeza o mirandés dunha maneira máis efectiva e empece a dotar de recursos económicos, empece a dar algún diñeiro para que se monte o Instituto de Estudos Mirandeses, as recollidas de toponimia, a oficialización da toponimia, de que entre na escola, que teña libros de texto, que non sei que, no momento que se vexa que a lingua dá diñeiro e produce postos de traballo, o prestixio está gañado xa, xa empeza a gañar prestixio. Uh -huh. No momento que empeza a gañar prestixio, no momento en que alguén lle pagan algo por facer algo en mirandés, aí xa a cousa, xa verás como empeza a chutar. Comentabas en un das túas numerosas intervencións tamén cos medios que xustamente, non, se os gobernos queren, as linguas non esmorecen, e puñas como exemplo zonas do sur de Euskal Herria onde efectivamente sí, o euskera sí, hai 30, 40 anos era inexistente a súa presencia. Exactamente, levaba 200 anos inexistente nesas zonas e hoxe en día pois xa nacen nenos en que os pais falan euskera e que lle falan en euskera, xa tengo nenos que teñen o euskera de berce cando os seus pais aprenderon na escola, pero os seus avós nunca falaron euskera e os seus tataravós tampouco. Non? Pero bueno, ao mellor hai 200 anos sí, pero digamos recentemente non. E agora están nacendo nenos, están ligando nenos e nenas en euskera, cousa que hai 50 ou 60 anos non pasaba. Quen lle dera ao mirandés algo como <laughs> euskera? Quen non lo dera a nós. Quen non lo dera aos galegos tamén. Está claro. Exactamente. Quique Costas, doutor en Filoloxía Galega, especialista en linguas minoritarias, o noso especialista particular xa fichado en nómina do Galiportus. Un placer enorme terte unha vez aquí, outra vez placer. Aquí. Un placer, e bueno, ahora que non podo estar con Susana porque teño que marchar, dalle un beixo grande a Susana da miña parte vale? Damos ya a continuación e emplazámoste ao próximo episodio de Lingua Minoritaria, que seguro que algún máis facemos con relación interesante coa túa figura tamén. Graciñas por todo. Graciñas, unha aperta grande. Unha aperta, hasta logo, Quique. Moi ben, e continuamos aquí no Galiportus nesta especial sobre o Marco, sobre o mirandés. Atravesamos o Miño, atravesamos a parte norte da Eurorrexión, vamos un pouquiño cara ao nordeste portugués, cara ao sur da Eurorrexión, vamos a Miranda a falarmos cunha coñecida de Quique Costas, nada máis nada menos que Susana. Ruano, neofalante, traballadora da Asociación pola Lingua e a Cultura Mirandesa e curiosa activa, como ela se define. Bo día, buenos días, Susana. Buenos días, German, que tal? Un placer saudarte é un placer ter aquí no Galiportus falantes de mirandés. Cóntanos un pouco como é a túa experiencia coa lingua. Pois também para mim é uma honra estar aqui com vós a falar. E é um programa que eu acho que é de muita importância e estar aqui com a recomendação para o grande Quique Costas, pois para mim ainda mais, com mais proa me quedo. Eu digo que sou neofalante porque em minha casa nunca se falou a mirandês, porque minha mãe não é mirandesa, minha mãe é da zona de Aveiro. E então meu pai em casa, que ele sim é mirandês, nunca falou com nós a mirandês. E mesmo na rua, com os vizinhos, com os amigos, a gente, como eu também não falava, a gente também não falava em mirandês comigo. Na verdade, não puedo dizer que sou 100% neofalante, porque desde muito pequena, como te disse, sempre fui uma curiosa ativa na cultura mirandesa, criei-me arrebolhada pela cultura mirandesa, desde muito pequena que canto a mirandês no grupo de dos igrejas, de la mi tierra, e bueno, sempre estuve, la verdade é que o mirandês não é uma língua que nunca ouvi, sempre ouvi desde pequena, por isso de aprendi-la a ouvir e depois foi ao difícil foi ter a coragem para empezar a falá-la. Uh -huh. Por que esta coraxe, Susana, a esa situación que, por certo, Quique Costas mándache unha aperta, un abrazo grande, que acabamos de falar con el. Xustamente falábamos con el, non, desa situación de diglosia, de ese arraigo tan grande que hai de a lingua minoritaria ter que sempre case pedir perdón por existir, non? É dicir, como viviche ese proceso de transformación para falar con orgullo mirandés? Aí, eu até puedo dizer que, por exemplo, eu para ter coragem, quando digo que foi preciso ter coragem para falar em mirandês, até é um pouco o oposto do que do que Kika dixo, porque sim, existe ainda muito preconceito com os falantes de mirandês, que os próprios falantes sintam-se menos, sintam que estão a falar uma língua que é a língua dos analfabetos, que ainda está muito, muito presa nas memórias da gente, de antes da lei de 99, quando se realmente se começou a dar ao verdadeiro valor à língua. La mi coragem até se prende no facto de, para se falar a mirandês, ou seja, tu não falas mirandês, mas se lo falas, tens que o falar bem, porque se não o falas bem, há muita crítica e a gente utiliza muito lá uma expressão, um dito que é para falar mirandês há que lo mamar. Ou seja, para falar mirandês há que começar a falá-lo logo à la nascença, com tu mãe. E se isso não acontece, se não falas ao verdadeiro, ao mirandês mais puro, pois já não falas bem o mirandês e a gente acaba por ter vergonha de lo falar. Ainda hoje para mim, esse é um dos grandes problemas do mirandês. Neste momento há muita gente que lo quer falar, mas que tem vergonha, porque a gente critica e faz comentários sobre a gente que lo tenta falar, mas que não fala bem. Uh -huh. Como é o teu día a día, Susana? Vives en Miranda? Como é a túa relación diaria coa lingua e como é tamén a relación dos veciños de Miranda, desa zona? Como Cóntanos un pouco. Eu vivo a Miranda e trabalho a Miranda. Aliás, fui com o trabalho, por estar agora a trabalhar com a Associação pela Língua e Cultura Mirandesa, que comecei a falar mirandês diariamente. Porque, e também é a la conta deste trabalho que me tornei uma neofalante de mirandês. Porque antes, não, como não falava diariamente, não acabava por não praticar, como todas as línguas, não é verdade? Portanto, eu trabalho aqui em Miranda, a meio tempo com a língua e outro meio tempo no agrupamento de escolas de Miranda com teatro e dança, sempre com a cultura mirandesa, da dança, do teatro e la língua. Como é unha vez que tú decides falar mirandés no teu día a día, como é esa relación cos outros, supoño que pola túa parte será un pouco tamén reforzarte neses valores, e pola parte da resto da xente, pois haberá tamén quen se dea conta que se esta muller fala mirandés con orgullo, por que non o vou falar eu tamén, non? Sim, a verdade é que desde que então que comecei a trabalhar com a associação, comecei também a falar com pessoas que eu sei que falam mirandês, mas que comigo não falavam. E como comecei a falar com elas mirandês, elas agora também falam. Em partes escritórios da Câmara, ou amigos com quem antes eu nunca falava a mirandês, agora que comecei já é uma coisa normal, mas ainda não é com toda a gente. A mim ainda me passa, como eu não tenho ao mirandês puro, ainda me passa de falar com gente mais velha, mesmo quando estou a fazer as recolhas de ao mirandês nos lugares, nestas aldeias, nos lugares aqui ao redor, até a gente a empezar a falar comigo a mirandês e é preciso um esforço grande de la mi parte, cheia de não tornar ao português, de manter la mi posição, cheia de elas vezes ter que pedir que falem a mirandês. Aqui a Miranda, ora bem, o mirandês já foi erradicado há muitos anos, séculos, por isso não é toda a gente que o fala. Há muitos mirandeses que gostavam de o falar, mas por vergonha falam. Mas pronto, vou fazendo um esforço porque a gente também precisa, se calhar, um cachico de um empurrãozico. <laughs> Que lle dicimos a aquelas xentes que nos estean escoitando, Susana, e que non saben moi ben que é isto do mirandés? A cabalo un pouco entre o portugués, entre o astur-leonés, é dicir, que diferencias ten o mirandés, por exemplo, no día a día entre ese portugués estándar e ese español estándar? Acabas de dicir empurroncico, acabas de dicir empezar. Un pouco para que nos fagamos unha idea, que catro ou cinco cousiñas sinalas como as máis interesantes a nivel lingüístico. Pois eu acho que o mirandês, principalmente para quem não conhece, perde muito com esta confusão de que ao mirandês é uma mistura de português com espanhol, que é um português mal falado, com influências espanholas. Acho que a gente tem que saber que ao mirandês é uma língua que seguiu ao seu caminho. De todas as línguas que existem, as línguas que existem na Península Ibérica, seguiram ao seu caminho do latim vulgar, e ao mirandês é uma pequena variante de uma dessas grandes línguas que povoaram a Península Ibérica, que é o leonês, ou o astúrio-leonês, considerando que ao mirandês é uma variante do mirandês, que tal como ao astúrio-leonês sofreu la influência de la língua do poder, que é o castelhano, e aqui sofreu la influência do português, que a seu tempo tentou erradicar ao mirandês, não com tanta força como em Espanha, com algumas línguas minoritárias que há allá, mas aqui também se tentou com a alfabetização, as pessoas sofriam muito por falar a mirandês. Por isso, a gente tem que saber que ao mirandês é uma língua diferente do português e do espanhol. E é uma variante de uma outra língua. E daí a riqueza de tudo isto. Na miña opinión. Sí. Comentábanos Quique Costas, Susana, que hai diferenzas tamén entre o mirandés. Que se fala nas parroquias do norte e o que se fala no sur, quer dicir que tamén hai <clears throat> algunha zona na que tamén se foi perdendo máis no sur o mirandés, non? Cara a zona de Miranda e menos un pouco cara a zona de Vimioso. Eu posso estar a falar do próprio concelho de Miranda, na zona sul do concelho, tem mais influências do português que na zona norte. Mas também se falamos com a gente de Mirandês, diz que ao mirandês do norte tem mais influências do castelhano, por assim dizer. Isto é uma conversa que eu prefiro não meter, sinceramente, porque há algumas opiniões. Mas sim, e é diferente como ir a Xandim, e em Xandim terem um dialeto, e é quase que um dialeto dentro da mirandês, que é bastante diferente e que eles têm muita proa de o ter. Depois, no centro do concelho, que é de onde eu tenho as minhas raízes, das igrejas, ao mirandês já é bem diferente do norte. Agora, eu que ando também por todos os lugares a escutar a gente a falar ao mirandês puro, noto muitas diferenças, às vezes, de uma terra para outra, encostadas uma à outra, e têm expressões, formas de utilizar os artigos diferentes umas das outras e, no entanto, estão encostadas ali umas às outras. Uh -huh. Quique Costas coméntanos tamén nos seus escritos, nos seus estudos, que hai uns 3.500, 3.500 falantes de mirandés e que para conservar esta llengua que fai falta moito labor de voluntariedade, de xente como a vós, como é o teu caso, que estades implicados na defensa do idioma. Contanos un pouco como é este proxecto de entrevistas polo cal estades indo por todas as parroquias, as freguesías do concello para escoitar un pouco, para rexistrar as voces deses falantes de mirandés. Canto levades co proxecto, un pouco como está indo? Bueno, o projeto chama-se O Rito das Palavras, donde mana a língua, e é um projeto que tem como objetivo gravar pessoas, gravar língua no seu estado mais puro em todos os lugares. Muito também por causa de todas essas especificações diferentes que cada lugar tem. E, começando por ao que nós chamamos as nossas bibliotecas vivas. São bibliotecas que estão a arder, como costumamos dizer, são aos nossos velhos, a gente mais velha, que são as que falam ao mirandês mais puro e que o estamos a perder e que é urgente fazer este trabalho. Este trabalho começou com a minha chegada à LCE, fui contratada para isso, fiz 2 anos, faz 3 anos este ano, <laughs> em setembro, e já gravemos são mais de 100 horas de gravação, em quase que todos os lugares. Neste momento estamos com isto todo, foi com muita ajuda do projeto de La Frontexpo, que nos emprestou ao material de gravação. Neste momento estamos sem este material. Neste momento o projeto está parado. Estamos à espera que caia algumas ajudas para conseguir novo material de gravações e a ver se começamos o quanto antes a gravar, porque ainda há muito que fazer. Uh -huh. Porque cantas... Non sei se me preguntaste máis alguma cosa. Sí, de momento cantas entrevistas levades, Susana? Um arrimado a 80 entrevistas. 80 entrevistas, muitas delas com mais de uma persona. Cal foi esa entrevista ou esas entrevistas que quedaron na cabeza, que máis te sorprenderon? Pódesnos contar algunha anécdota, algún episodio no que vistes algún velliño que pouco menos que te emocionara, Susana? Emociono muitas vezes. E eu nestas entrevistas fago-las sempre, ou muitas vezes, e é um trabalho meu e do secretário de la direção, que é Alcides Meirinhos, que também vai a falar contigo, que eu sei. Sim. E é o meu colega de trabalho, trabalhamos juntos todos os dias, e é também ele ao culpado de eu falar ao mirandês que falo, ainda não é perfeito, mas vou caminhando. <laughs> E aí é o que me ralha quando se me escapa para o português. E então somos nós dois que vamos por estes lugares, quando ele pode, porque ele tem outras coisas que fazer. E digo-te que as primeiras entrevistas foram bastante marcantes, porque até te digo, ia para a cama a pensar naquilo, sonhava com aquilo, porque as entrevistas são entrevistas de histórias de vida. Ponemos a gente a contar a sua história desde que nasceram, a saber de onde vieram os pais, a de onde viram a escola, como foi andar na escola, os trabalhos que faziam. E então são histórias de vida mi duras, de uma geração que passaram muitas dificuldades nos seus tempos de niñez. E então foram coisas que acabam depois por se repetir. Em todas as entrevistas há um padrão, a gente mais ou menos foi passando pelas mesmas coisas, uns com mais dificuldades que outras, mas são histórias que me demodaram a mim e que me demodaram a minha maneira de ver as coisas. Estamos a falar de gente que há aí 50, 60 anos, que não ia assim tanto tempo, andavam descalços e passavam fome, e com 3 anos, 4 já iam com as vacas a trabalhar, e com 3 anos já andavam a fazer estradas e caminhos e a puxar pedra e algo que fosse preciso. E então todas essas histórias que eu já conheci, porque meu pai também passou por isso, só que uma coisa é ouvir isto de teu pai sempre, que já são quase que histórias trava-línguas, por assim dizer. E outra coisa é ouvir tanta gente a contar a mesma coisa, a forma como chegaram à França, a forma como passavam ao contrabando, como arriscavam a vida para sobreviver. Então tudo isto, a mirandês, que dava-me na cabeça e ia para a cama, muitas vezes não conseguia dormir a pensar nas coisas que ouvia naquele dia. Uh -huh. É unha maravilla, ten que ser unha experiencia fantástica, Susana. Sí. Sí. Que pasa ca xente nova? Comentábamos con Quique Costas que a xente nova está moi disposta a facerse valer, a aprender o mirandés, a falalo, a defendelo. Como ves, non haberá moita xente nova porque Terra de Miranda é unha terra tamén pois que se veu a menos e hai moita emigración. Como ves a xente nova tamén con respecto á lingua, á llengua? Eu acho que veio a gente nova com interesse e com proa em falar a mirandês, tanto ao facto de 70, 80% dos alunos escolherem ter essa opcional nas escolas, e é também por fruto do trabalho dos professores, que fazem um bom trabalho e os garotos gostam de estar com eles, mas também porque é uma forma identitária que vai passando de geração em geração, mesmo sem passar a língua, passa-se la proa em falar, em haver aqui uma língua diferente, em se bailar bailes diferentes, como são os paleteiros ou tocar instrumentos tradicionais como la gaita e outras, la gaita de folhas e outros instrumentos tradicionais. Ao que veio e é que ainda está neste momento é preciso dar um passo maior, mais grande. Está la língua, na minha opinião, continua ainda mi arrimada a la gente velha, mi velha, todo, ainda é todo mi antigo, e há que dar uma nova roupagem a la língua, fazer chegar a língua aos garotos de uma forma mais moderna, mais atual, e também, se calhar, dar-lhe outro valor, em que aos garotos queiram saber falar mirandês, porque depois lhe vai a servir de algo, seja para fazer visitas guiadas, seja para trabalhar num posto de turismo. Como diz ao presidente da Associação de la Língua Mirandesa, Alfredo Cameirão, que sei que também vais a falar com ele, sim, sim. Ao mirandês tem que dar pesetas, que era uma coisa que aqui dava antes, sempre foi muito importante, foram as pesetas, aqui na raia as pesetas sempre foram muito importantes, e ao mirandês tem que dar pesetas, tem que ter um valor, não só cultural, mas também mais prático, mais. Mais físico. Uh -huh. Susana, vou acabando xa. Como é a vosa relación co outro lado do Douro, co lado de Zamora? A nivel lingüístico tamén, unha persoa de Miranda encóntrase cun zamorano, intentan falar en portuñol, falas en portugués, intentas falar co ese mirandés en contacto con ese posible asturleonés do outro lado, como é esa relación? Desculpa, João, só te queria dizer ainda antes, no que estava a dizer antes em relação aos jobs, Sí. que, desculpa, porque lá, tenho que dizer que lá a Associação de la Língua e Cultura Mirandesa está a trabalhar nesse sentido. Estamos já a fazer uns vídeos com a RTP em China, que é a rádio estatal. Ainda este ano vão a sair vídeos e didáticos direcionados para aos mais pequenos em mirandês. E isto também vai ser, é um dos passos que estamos a dar e coisas que se estão a trabalhar para o fazer, porque sabemos que existe essa necessidade e também, claro, acreditamos que vários objetivos vão ser alcançados com isto. Em relação a isto que me estás a dizer, Sí, disculpa, eu também não disculpa, sou a melhor Susana, sí, disculpa, agora que comentas, onde vamos poder ver eses vídeos, eses audios? RTP Ensina, dixeches? RTP Ensina, que é um site da RTP, Rádio e Televisão Portuguesa, e também depois provavelmente passará na rádio estatal, na televisão estatal, a RTP2, RTP2, La 2, no, nosa. En internet estarán disponibilizados, estarán dispoñibles? Também estarão disponíveis na internet. Aliás, a RTP Ensina funciona principalmente na internet, online. Sí. Sí, ok, e preguntábache por esa relación cos veciños zamoranos, sí. Sim, pois, em relação a isso, eu também não te sou a melhor persona para te dizer algo que a mim me parece, como uma leiga nestes assuntos de linguística, estou-me agora a embrenhar neste assunto, e é que do outro lado da fronteira não se fala nada mais que o castelhano. Nada mais que castelhano, espanhol ou como que lhe queiras chamar. A verdade é que aqui em Miranda nós costumamos dizer que temos três línguas oficiais, começando por espanhol, se calhar é o mais falado, a seguir ao português e depois ao mirandês, e no verano ainda se fala muito francês por aqui, por isso. Porque Nós falamos em espanhol para eles, porque eles vêm cá, também nós estamos acostumados a falar em espanhol, a eles custa mais falar em português e a nós não nos custa tanto falar comunicar a nosa moda e eles assim entendemos melhor. Porque tú crees que o español aínda é máis falado que o propio portugués nas terras de Miranda? Não, não diria tanto, mas quase que. Nós dizemos isto um pouco de brincadeira, mas sim, fala-se muito espanhol. Uma pessoa entra aqui numa loja e numa tienda e ela a primeira abordagem e é em espanhol, porque os clientes são espanhóis normalmente. Uh -huh. Vou acabar. Aqui ouve-se muito. Sí. Pensas que nos próximos meses, nos próximos anos, grazas ao voso proxecto da Asociación pola Llengua e Cultura Mirandesa, vai haber máis neofalantes, vai haber máis xente interesada no proxecto, na conservación da llengua mirandesa, Susana? E eu acho que já há mais gente interessada em falar o mirandês, por isso a tendência será, se as coisas, se houver esforço por parte das entidades públicas, do governo, que finalmente nos dê a liberdade de dar liberdade ao mirandês, acho que a tendência será a melhorar. Não digo que com isso se vai a salvar a língua, porque salvar uma língua é salvar todo um território. Este território está se fala, eu costumo muito dizer isto nas minhas visitas guiadas, se em Espanha há a Espanha vaciada, pois aqui temos ao Portugal esvaziado, ou como queiram chamar, e Sem gente aqui a falar, pois a língua também não se salva de outra maneira. Se bem que há muita gente a falar mirandês na diáspora, fora de Miranda, aos ex-imigrantes, que também se está a acabar, porque eles próprios também já não passam a língua para as gerações seguintes. Aliás, em relação a isto, até tivemos uma entrevista muito interessante com uns imigrantes no Canadá, que se nos queixou que aos portugueses já nem ao português passam para as novas gerações, quanto mais ao mirandês. Esta foi uma expressão que ele nos dixo. Mas pronto, a esperança é a última a morrer. Como valoras o papel de Quique Costa, Susana? Todo o traballo académico que está facendo, a súa visita á Asamblea da República para falar tamén da necesidade de lexislar a favor do mirandés. Cantos Quiques Costas fan falta? Cal é a importancia desta empuxe tamén? Se todas as universidades portuguesas tuviesen um Quique Costas, ao mirandês não estava no estado em que está. Claro. E é só puedo dizer isto. Se todas as universidades portuguesas tuviesen um Quique Costas, não era preciso mais. A partir de onde acho que não estaríamos se calhar a falar desta maneira que estamos agora a falar. Quique foi muito importante, foi pena de só ter venido agora a fazer ao estudo, mas ainda bem que vino quando vino, porque ele vino aqui a dar um, como costumamos dizer em português, dar um murro na mesa e a chamar a atenção e a falar duramente sobre um assunto que se estava, se calhar, a tentar, que se calhar não se falava como ele falou, pronto. E então acho que havia de haver muitos Quique Costas, um por universidade estaba bueno, ya. Gústame moito o eiquí que utiliza, Susana, é moi típico tamén da nosa zona aquí en Ourense, eiquí. Sí. Eiquí. Eiquí, gústame moito especialmente. Onde podemos encontrar contidos, artigos, vídeos en mirandés? Algunha recomendación que nos queiras facer, Susana? Algún libro? Há muitos livros interessantes, e eu gosto muito de recomendar, porque e é de pequeno que se empieza a escutar outras línguas, quantas mais melhor. E há muitos livros infantis interessantes para ler aos mais pequenos, para que aos pequenos possam treinar o ouvido ao mirandês e com a leitura ainda melhor. Mas, por exemplo, um livro infantil que temos na associação de Alcides Meirinhos, e é Manuel Ruano, coincidência, não tem nada a ver com o meu nome. Mas Manuel Ruano é muito interessante e é trilingue, está em mirandês, português e espanhol. E bueno, e há muitos outros por Duarte, com traduções de Duarte Martins, Alfredo Cameirão e toda a obra de Amadeu Ferreira, e é toda ela muito interessante, tem romances muito interessantes com leituras muito, muito boas e como eu costumo dizer, a ler e a ouvir aprendes a falar, e acho que é muito interessante ler a mirandês. Iso é verdade. Podo dizer só uma cousa e agora vou tornando atrás a várias perguntas que me tens feito. Dime, dime. Porque estavas-me a falar aqui do outro lado, ainda desse assunto, e eu não tinha pensado muito sobre isso, por isso é que estava a falar agora. Ai, nós, deste lado, a Sayago, a Liste, a pouco falam só em castelhano, acho que arrisco a dizer isto, mas nós recebemos, e é muita gente de Astúrias que nos vêm, e Leão, principalmente Astúrias, mas Leão também, que nos vêm a visitar e que chegam allá à la Casa de la Lengua, onde nós trabalhamos, para nos ouvir a falar a mirandês, porque ouviram falar que há uma língua, uma variante do asturianês, e vêm até connosco para nos ouvir a falar. E há muitas que dizem que parece minha avó a falar, parece meu avô a falar, e pronto. Estes sim vêm cá para ouvir falar mirandês e para falar, e falamos com eles a mirandês e eles respondem-nos em asturiano. Ainda não há muito tempo que recebemos aqui duas escolas de las Astúrias que tenham La disciplina de asturiano e venan de propósito a Miranda para vivir um pouco a nossa cultura, para conhecer também as semelhanças que há entre a cultura mirandesa e asturiana e para nos ouvir falar e para trocarmos aqui alguns conhecimentos. Que boa. E desculpa, estou sempre a saltar de asunto. Que boa esa conexión tamén co de Miranda con Asturias, sí. Efectivamente, sí. E a última, Susana, eu tiven a sorte de estar por Miranda hai xa 20 anos co motivo do Festival de la Llengua de Folles. Non sei se seguides, continuas a celebrar? La Gaita de Folles? Sí, perdón, de la llengua, de la gaita de Folles, sí. Não sei qual, do Intercéltico, de La Proba, qual seria? Pois non sei se sería a proba, estivéramos por alí a voltas coa banda de gaitas e a verdade que non sei 20 anos despois se continúa a cousa en pé. Continua, se for de La Proba, si continua. Eles autodenominam-se capital de la gaita, por isso continua a haver esse festival. Não há de tardar muito em ser, podias tornar a venir 20 anos depois, tornas a casa. Sí. Susana Ruano. Estás moi bienvenido. Gracias, obrigado. Neofalante, Susana, traballadora da Asociación pola Lengua e Cultura Mirandesa, curiosa, activa, divulgadora do mirandés, tamén podémoslo dicir. Cal é o teu desexo final? Con que queres despedirte? Quero-me despedir por agradecer-vos este convite e que falades quanto mais falar no mirandês, que chegue principalmente a estas terras, aos ouvidos desta gente, que se ouva e que a gente dê cada vez mais valor ao mirandês, que haja cada vez mais neofalantes e que quem sabe que lo fale todos os dias, mesmo para quem não lo fale, e é mim importante. O importante é falalo, sí señor. Susana Ruano, graciñas polo teu tempo, obrigado. Até á próxima. Muito obrigada a vós. Boa continuação. Boa continuación. Beijinhos. Chao, chao. Moi ben, pois ata aquí o episodio de hoxe do Marco dedicado ao mirandés, esta primeira parte na conversa con Quique Costas e con Susana Ruano. Recordade que nos podedes seguir en Instagram, en Facebook, en Twitter. Estamos en galiportuspodcast@gmail.com, en Radio Allariz 107.2, os sábados de 12 a 1. Tamén redifusión á noite, ás 10 da noite e o luns ás 6 da tarde. Graciñas, como sempre, a Carlos nos mandos técnicos. Hoxe despedímonos, bueno, estamos, como non, xa sabedes, en iVoox, en Spotify, en Podgalego e en Apple Podcast. Digo que nos despedimos cunha recomendación de Susana Ruano, esta tremenda traballadora a favor da llengua mirandesa. Chámase presidente de la Xunta de Trasga. Recordade, un abrazo, falade, que é o importante. Despedímonos, obrigado, chao, chao. Mochila pausa até cair escuro e sem pagar sua graua.